Ola, rapazada, que tal estades? Espero que todos e todas ben. Xa vin o ben que o pasachedes no entroido. Encantáronme os vosos refráns. Aprendín moito de vos. Agora xa están empezando a saír os primeiros raios de sol e con eles a primavera. Que le dicia? Hoxe veño cunha proposta para seguir expandindo e valorando a nosa lingua. Estes días estiven escoitando polo cole palabras fermosas como morriña, bico, lume, orballo, e pensei, e se facemos algo con estas palabras para darlles o espazo que merecen? E poderíamos facer un tendal das palabras ao sol. A idea é que cada neno e nena investigue sobre unha palabra galega e traia unha foto que lle inspire dita palabra. Logo no cole completaremos a actividade coas nosas profes. Entón esta semana os profes daránvos unha palabra a cada un para que busquedes a orixe e o seu significado e traiades unha foto que represente esa palabra para vós. Espero que vos guste a proposta e estou desexando ver como queda xa. Vémonos pronto, modestinos e modestinas.